Posiblemente o hashtag Cocido Day será un dos máis repetidos esta fin de semana nas súas redes sociais. O sábado un grupo de bloggers, influencers e persoas vencelladas ao mundo da comunicación conmemorarán o Día Internacional do Cocido cunha completa proposta gastronómica. A nosa idea é desfrutar dun cocido e contalo a través das redes sociais. Esta é a quinta edición, levanse xa facendo durante 5 anos. Neste caso estamos falando do entorno de Barro Meis, Barro porque eu son orixinal de Barro e Meis porque estaremos na casa de José Luis Vilanova no Nova Vila Design Wine Hotel e o que pretendemos é, dentro dunha xornada na que tamén imos a estar implicando o que é o turismo e a gastronomía, tanto en Meis como en Barro, pois contarlo a todo o mundo. Imos utilizar un hashtag que é o hashtag Cocido Day e a través del poderánse seguir as distintas cousas que imos a facer. Os 10 participantes nesta xornada comezarán o día en Barro. Ali percorrerán un treito polo camiño portugués e achegaránse ata o mirador do Monte de Chan para despois gozar dunha sesión vermú en Casa Bubela. Finalmente será en Nova Vila Wine Design Hotel en Meis, onde gozarán do prato estrela. Para as 2 da tarde viremos ata Nova Vila, aquí donde agora mismo nos encontramos, gracias a José Luis que nos fará de Cicerone, pois acompañarnos polas instalacións, disfrutaremos aquí dos espumosos que ten el de Rías Baixas e o Albariño, tamén da de os Rías Baixas, e despois xa nos meteremos o que se suele decir en materia, neste caso comendo ese cocido, como decimos, coa etiqueta de Cocido Day para poder seguilo nas distintas redes sociais nas que imos a publicar as moitas persoas que vimos aquí, os 10 comensais que neste caso invitei eu a esta mesa e a través dela pois invitamos a todo o mundo que se una ao Cocido Day porque este é aberto a todo o mundo, o que queira pode participar no Cocido Day porque está feito a través de redes sociais. Coa listaxe de convidados a degustar este cocido, o que está claro é que o evento non pasará desapercibido en redes sociais. Estas persoas que ademais suman máis de 300.000 seguidores nas redes sociais, estamos falando que o entorno, como podemos ver aquí detrás de min, é maravilloso para poder estar nun sitio fantástico e despois, que máis podemos pedir? O cocido que nos ofrecerá Nova Vila, se ven é un evento moi privado, pois que queres que che conte? Eu agardo que será un magnífico cocido. Os viños da de os Rías Baixas que imos a disfrutar tamén de Nova Vila, tamén nos acompañará algún outro tinto da zona de Rubiós, tamén da de os Rías Baixas, de Señorío de Rubiós, e pois previamente o vermú de Petroni na Casa Bubela, pois eu creo que moito máis non podemos pedir, para nós é un momento fantástico. O cocido será protagonista da mesa, pero terá que compartir eloxios cos viños de Rías Baixas, demostrando unha vez máis a súa versatilidade. Nos hai uns anos fixéramos unha cata de tintos da de os Rías Baixas e particularmente a min apasionan os tintos da de os Rías Baixas, apasionan tanto os caíños como o sousón, como o espadeiro, é dicir, todos esos viños. Esos viños imos a probalos aquí, como che digo, da de os Rías Baixas de Señorío de Rubiós, pero imos a facer algo tamén distinto e é poder maridar o cocido co espumoso que ten Nova Vila. É algo totalmente distinto, é un viño con burbulla, é un viño para tamén disfrutar e, como non, do Albariño tamén de Nova Vila, porque quen dixo que non se pode tomar con un cocido un bo viño blanco da de os Rías Baixas? Pois eu creo que moito máis non se pode pedir. E un pouquiño antes, como decimos, imos tamén a probar ese vermú San Petroni que está feito tamén con albariño, co cal eu penso que se algo facemos vai ser catar viños, tomar un bo cocido, estar nun entorno, ou neste caso en dous, porque facemos en Barra en Meis, pero en concreto o cocido en Nova Vila, un entorno fantástico, penso que o único que podemos é estar moi contentos do día que imos a pasar na xornada do sábado. José Luis Vilanova tampouco dubida de que os viños de Rías Baixas estarán á altura deste reto, regando o hashtag Cocido Day cunha interesante maridaxe. Eu creo que un espumoso, en este caso como é o noso rosao, que está elaborado a partir de variedades distintas como pode ser o caíño, o espadeiro e tamén con un porcentaxe pequeno de sousón,
xa digo, son variedades distintas. Eu creo que é unha combinación, é unha maridaxe moi interesante. Non creo que encaixe mal con un cocido, sino todo o contrario. Sabes que o cocido ten unha sinfonía de sabores moi interesantes, entón, seguramente que algunhas partes do cocido iralle mellor que outras, pero eu creo que vai a maridar moi ben. Despois, os albariños, como ben sabedes, hai unha tendencia a albariños xa con certa crianza. Intentaremos, pois eso, maridar con un albariño xa un poquinho máis vello. Eu creo que tamén pode queixar con algunhas partes tamén do cocido. E despois tamén lle sumamos un tinto de Rías Baixas. Eu creo que con esos tres viños, eu creo que vamos a facer un menú moi interesante, moi completo, moi adaptado, e seguramente algunha das variedades irálle mellor a cada unha das partes do cocido. Eu penso que, bueno, vai a ser unha xornada interesante. O responsable de Novavila Wine Design Hotel e un dos anfitrións desta xornada quixo agradecer a iniciativa do Cocido Day, destacando o importante papel que estas propostas xogan na desestacionalización do turismo. Agradecer a bloggers, influencers que hayan prescrito Novavila, e sobre todo que fan visualizar unha serie de estabelecimentos fora das épocas estivales con un algo singular como pode ser o cocido tan noso, tan propio da época, non? Esta é unha alternativa moi interesante porque a forma de desestacionalizar é esta. Influencers, prescriptores, xornalistas do mundo do turismo, pois o que fan é dar cabida a estabelecimentos que participan en esa actividade para que fora das estacións onde temos máis turistas, pois poda dar a conocer, oye, temos un prato moi interesante que é o cocido, é un prato que nos significa, como pode ser outros, como pode ser a lamprea, como pode ser outros pratos tremendamente singulares, bueno, é unha forma de atraer fora na época na que estamos ahora en marzo, fora da estación veraniega que cando nós recibimos moito máis afluentes, pois dar a conocer eso, un plato moi noso, moi do territorio, moi estacional. Para mí que é unha fórmula. Bueno, temos que agradecer a esta serie de personas que fagan esta divulgación da nosa gastronomía e dos nosos establecimentos.